Bueno, xa estamos todos. Pepe non pode vir, que lle surgiu unha cousa de última hora, vale? Excusamos a súa presencia. E vamos a dar paso, entonces, ao pleno ordinario do mes de novembro. Temos como primeiro punto da orden do día a aprobación da acta número 12 da sesión de pleno ordinario do 28 de outubro de 2021. Algunha cuestión sobre a acta? Nada. Pasamos entonces a votar a acta. Votos a favor? Pois queda aprobada a acta por unanimidade. Temos como punto número 2 a toma de posesión de dona Maruxa Martínez Romaní como nova concelleira da Corporación Municipal polo Partido do Bloque Nacionalista Galego. Pois ben, unha vez recibida a credencial de concelleira expedida pola Xunta Electoral Central para que tome posesión como concelleira no pleno da Corporación, e unha vez que a interesada formulou a declaración de bens patrimoniais, pois pode proceder a tomar posesión do seu cargo. Señora Martínez. Por imperativo legal, eu, Maruxa Martínez Romaní, prometo cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleira do Concello de Muros con lealdade ao Rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Moi ben, pois benvida a esta corporación. Grazas. Esperamos que a súa estadía entre nós pois sexa satisfactoria para todos. Pasamos entonces ao punto número 3. Solicitude de axuda económica para a mellora da área de lecer infantil da Unidade de Castelao no Concello de Muros. Bueno, este é un asunto que xa se tratara este mês o seguinte. O que pasa que a Diputación, bueno, pois nos pide un novo cambio na modalidade dos acordos, vale? E para cumplir con ese requisito, pois traemos estes dous temas ao pleno. Paso a leervos a proposta. Primeiro, solicitar unha subvención económica á Diputación da Coruña por un importe de 48.402,96 euros, o que supón unha axuda do 80% do orzamento total da actuación, que ascende a cantidade de 60.503,70 para desenvolver esta actuación. Segundo, aprobar o proxecto de obra mellora da área de lecer infantil da Avenida de Castelao Muros, redactado polo arquitecto municipal o 23 de xaneiro de 2020, con orzamento de execución de 60.503,70 IVA incluído, e aprobar o modificado redactado polo arquitecto técnico municipal José Antonio Beijón Muñiz o 16 de novembro de 2021. E designar a alcaldesa como representante do Concello de Muros ante a Diputación para todo relacionado con esta solicitude de axuda. A proposta ven informada favorablemente pola Comisión Informativa e, bueno, como vos decía, pois é a reformulación segundo as novas indicacións da Diputación. Intervención, señora González. Nós xa dixemos na Comisión Informativa que xa votamos a favor porque sabemos que é simplemente unha adaptación e que creo que todos temos que estar de acordo en que se pidan axudas non só a Diputación da Coruña, sino a todas as institucións. Moi ben, moitas gracias. Señora Lago. Bueno, primeiro, dicir que nós estamos a favor dos investimentos que se leven a cabo no noso Concello, e máis aínda cando teñen que ver co benestar das máis novas. E entendemos que o arranxo dunha área de lecer para os máis cativos é indispensable e responde perfectamente a isto. E non nos importa para nada aporta que haxa que chamar, sexa a Deputación, a Xunta, o Goberno Central, a Bruselas ou a que faga falta. Danos totalmente igual a cor de quen dirixa o organismo que sexa. Pero dentro do pedir, tentamos pedir por igual, para todos, ser equitativas e atender as necesidades de cada quen. Nun dos últimos posts que se solicitaron, o noso grupo xa puxo de manifesto a necesidade do arranxo dos parques do Concello. Denunciamos o pésimo estado de algúns deles, nos que o arranxo, sen máis, non era suficiente, había que sustituir moitas das pezas. Naquel plan, pedíronse a Deputación da Coruña 25.000 euros para o arranxo dos parques. O noso grupo quería que fosen máis, e dixemos que nos parecían escasos, pero naquel post había que meter tamén o aparcamento do Cabo, que ia vir la vuelta, e era máis necesario que aparcasen os camións que o arranxo dos parques para os cativos. Esteiro, Tal, Abelleira, Torea, Serres, Sestaio, Muros e Louro son as 8 parroquias do noso Concello. Algúnas delas non contan a día de hoxe con un só parque en condicións. O de San Francisco en Louro supón un auténtico perigo. O Artón en Esteiro arranxa nas familias. As madeiras están literalmente podres. No lugar de Serres non bastaba con que os xogos estivesen en un estado lamentable que aínda por riba se foi tirar ali o gasto das obras.
e para todos eles había que repartir 25.000 euros. E vostedes presentan hoxe un proxecto para o arranxo do Parque da Vila de 60.000 euros. 12.600 euros só para mercar un barco de madeira, que xa pode traer peixe fresco co que costa. O agravio comparativo co resto das parroquias semella un insulto. Non nos imos poñer nunca en contra de que se arranxe o Parque da Vila. Non é a nosa intención, nin moito máis. Faltaría máis. Creemos que é necesario, e que son moitos cativos que van a diario xogar ali. Mais agardamos que sente precedente, e que se a vila merece un barco, pois igual Esteiro merece un avión, Louro un tren, Abelleira unha nave espacial, e Serres pode ser a expansión intermodal se fai falta. Pero que menos que darlle o mesmo a todas e cada unha das crianzas do noso concello. E perdonade que non dou respirado. Sí. Xa. Rematou? Moi ben. Señor Alfonso? Bueno, eu na primeira intervención quería lle facer unha pregunta. Houve un post no que se destinaron máis de 150.000 euros para gasto corrente e ia como condición a aprobación daquel post que parte deses cartos se destinaran a arreglo de parques infantiles. E entón quería saber que parte se destinou e a que parques infantiles ese gasto corrente. Evidentemente imos votar a favor da solicitude de axuda a Diputación para arreglar este parque, así como fora para arreglar calquer outro parque. Pero creo que é importante saber se aquel acordo que se adoptou, se logo se cumpliu, e quería saber, bueno, pareceme importante, xa que ven a conta de arreglar un parque infantil, igual podía ter estado feito con aquela axuda, non o sei. De todas formas, insisto que imos votar a favor, que nos parece ben pedir calquera axuda que sea benvida. E máis, creo que se lle podería pedir tamén a Xunta, pero ben. Moi ben, señora Salgado. Sí, repito, pois sí, evidente, é verdad que botas en falta eso, saber ese gasto corrente que en un principio se acordou que se iba a dedicar aos parques infantís, se realmente foi así ou non foi. Moi ben, señor Quintana. Si, eu quixera saber, xa que comenta que é un modificado, ou fala dun modificado, exactamente que é o que se modificou e por que motivo, porque o proxecto que enviaron é o asinado por Fernando Rei Castiñeiro. Moi ben, pois vamos a ver. Se ve que vostedes fai tempo que non van polos parques, porque os parques que vostede citou pois están todos amañados, o do Artón, o de San Francisco, arreglouse o parque tanto biosaludable como outro, recoméndolle que se dean unha volta polos parques do Concello. Se destinou unha partida, creo que recordar que sobre 40.000 euros ao arranxo deses parques, vale? En algúns casos se sustituíron as pezas que estaban estropeadas, en outros se colocaron elementos novos, como por exemplo no parque do Artón, se arreglou o pavimento, se fixeron no de San Francisco biosaludable, se retirou enteiro, se puxeron todos novos, pois no Espírito Santo, en fin, dense unha volta polos parques infantiles ou actualicen os seus comentarios, porque eses mesmos comentarios xa levan repetíndose bastante tempo. O proxecto, efectivamente, está feito desde xaneiro de 2020, vale? Porque isto xa se empezou a tramitar en aquel momento. Foise adiando por distintas cuestións, porque a Diputación non daban arrancado con estes procedementos. Finalmente, este último mes, pois abriron as plataformas para poder meter os proxectos e poder facer as solicitudes e pediron pois que os proxectos estuveran firmados á data actual, bueno, unha serie de cuestións técnicas que foi o que se fixo agora mesmo. Cumplimos os requisitos que nos piden, tratando, pois por suposto, de conseguir as máis melloras posibles para os nosos parques e para o resto tamén. O mesmo se pode decir do proxecto seguinte, que é o do lavadeiro de Chalón, xa sabedes, porque reiterámoslo aquí en moitas ocasións, que estas solicitudes levan máis dun ano tramitándose e, bueno, pois nos foron pedindo distintos requisitos que fomos cumplindo. Un deles, o último que nos piden, pois é volver a traer os proxectos aquí ao pleno e iso facemos.
Segundas intervencións, señora González. Nos xa falamos na comisión informativa e creo que non temos nada máis que decir. Señora Lago. Nós, como xa dixemos, non estamos en contra do arranxo do de Muros, que nos parece necesario, pero o que dicimos é que se trate a todas as parroquias por igual, non só a da vila por ser a vila dunha forma prioritaria sobre as outras, que os nenos teñen os mesmos dereitos, nazan onde nazan. E xa. Moi ben, señora Alfonso. Bueno, non me contestou a pregunta que lle fixen de que parte daquele gasto corrente se invertiu arreglando parques e en que parques de todas. Sobre 40.000 euros aproximadamente. Os 40.000 euros son dunha subvención de vicepresidencia, non son de aquel gasto corrente, son de unha subvención de vicepresidencia. Eu preguntáballe de aquel gasto corrente que se gastou no arreglo dos parques infantiles. Nada máis. Se non me contesta, por algo será. Claro, o que nos gustaría saber o que preguntamos. Si que parte foi dese gasto corrente, que ademais foi un compromiso plenario, non? Señor Quintela? Non, nada que engadir. Bueno, pois eu creo que está claro, señora Lago, a igualdade de tratar igual o que é igual é distinto o que é distinto. Vale? Non é tratar todo da mesma maneira. Pasamos entonces a votar a proposta. Votos a favor? Moi ben, pois queda a proposta aprobada por unanimidade. O punto terceiro é exactamente igual que este, solicitud de axuda económica para o acondicionamento da contorna do lavadoiro do Chalón. Pasamos a ler entonces a proposta. Solicitaron a subvención económica da Diputación da Coruña por un importe de 12.000 euros, o que supón unha axuda do 80% do orzamento total da actuación, que ascende a cantidade de 15.000 euros para poder desenvolver a actuación. Aprobar o proxecto de obra acondicionamento da contorna do lavadoiro do Chalón de Muros, segundo o proxecto redactado pola enxeñeira de Camiños, Canles e Portos, dona Rebeca Ferreiro Núñez, do de novembro, con un orzamento de execución de 15.000 euros IVA incluído, e designar a alcaldesa como representante do Concello ante a Diputación da Coruña para todo relacionado con esta solicitude. Estamos ante o mesmo caso co anterior, isto tamén xa se tratou en pleno, xa fixemos as intervencións todos que consideramos oportunas, pero, bueno, pois hai que volver a traer o proxecto actualizado, etcétera, etcétera, o que acabo de explicar. Intervención, señora González. Bueno, nós xa votamos a favor na comisión informativa. É unha obra que xa a debatemos aquí en máis dunha ocasión e creo que na rúa é unha obra moi demandada por todos os veciños e veciños, independientemente da parroquia onde esté, porque incluso creo que despois de facer varias inspeccións o lavadoiro do Chalón e despois de haber arranchado o chan, creo que a comunicación que chegaba unha e outra vez ao Concello era que incluso había peligro, que hubo que baldeirar a parte de arriba do teito porque os ferros estaban ao aire, estaban oxidados, e bueno, que é unha obra importante, necesaria e urxente, co cal nos solicitaríamos que unha vez conteste a Diputación da Coruña, neste caso, que se faga canto antes, porque non vayamos a ter que sufrir outro tipo de consecuencias polo estado en que está o lavadoiro do Chalón. Moi ben, gracias, señora Lago. Bueno, esta é unha obra que xa veu a outro pleno. En aquel pleno nós xa manifestamos que xa que se iba a facer a obra, que se podía facer a recuperación de todo, tamén do lavadoiro, non só o arranxo do tellado. Repetimos o mesmo. E tamén lle volvo a repetir o mesmo, que somos 8 parroquias, Moi ben. Señora Alfonso. Bueno, polo que vin, consiste en sacarlle o tellado, non? Ao lavadoiro. Sí, cando se fixo a obra do Chalón, do que era a mellora de infraestructuras hidráulicas, se pediu un informe técnico sobre o estado da cuberta e o informe conclúe que está mal, que ten esa enfermedade do ferro, do hormigón, non sei ben o que é. De feito está vallado, porque corre peligro de derrumbe. É un tema que levamos pois tamén máis dun ano tratando de sacar adiante e esperemos pois que desta vez pois vai a vencida, porque eu creo que xa debe ser a terceira vez que tratamos este tema e esperamos que, bueno, parece que a Diputación ten disponibilidade para facelo. Esperemos entonces que sea canto antes e desde logo a nosa intención é facelo
canto antes, porque é evidente que é un peligro en este momento. Ben, pois nada que engadir, concordo plenamente con iso, con que é necesario e urxente ademais. Gracias, señora Samar. Sí, eu tamén estou totalmente de acordo que se faga canto antes e ca maior urxencia. Moi ben, señor Quintela. A verdade é que, se me acordara das palabras que dixen hai uns meses cando trouxeron este tema ao pleno, pois suscribiría as mesmas palabras. A única diferencia, bueno, que naquele momento era unha memoria valorada, ahora traen un proxecto. Tamén dicir que se non perdonaran unha licencia á Xunta de 18.000 euros, bueno, pois xa tirían os 15.000 para poder ter feito eso. Nada máis. Moi ben, segundas intervencións? Non temos nada máis que decir. Moi ben, pois pasamos a votar a proposta, votos a favor. Pois queda aprobada por unanimidade. Moi ben, pois pasamos ao punto número 5, que é a aprobación e modificación de diversas ordenanzas fiscais para a implantación de medidas de bonificación fiscal e supostos de non suxeición sobre determinados tributos. Bueno, pois no pleno do mes pasado aprobouse cos votos a favor do Grupo de Goberno, do Grupo Socialista e dos concelleiros non adscritos a adhesión do Concello de Muros á iniciativa de Concellos Emprendedores. O seguinte paso pois é modificar as ordenanzas sobre imposto de bens inmobles, imposto de construcións e o IAE para poder aplicar bonificacións aquelas iniciativas que polo pleno da corporación se declaren de especial interese e utilidade municipal por concorrer circunstancias de creación e fomento de emprego. A proposta ven tamén ditaminada favorablemente pola Comisión Informativa. Paso a darlle lectura e unha breve explicación, porque no caso do IAE, neste caso, pois, como xa comentei na Comisión Informativa, non existe actualmente ordenanza, polo que se aplica a normativa que recolle a lei, e en este caso particular do IAE se trata de aprobar a ordenanza que recolle pois, as disposicións legais de aplicación, as bonificacións previstas e unha disposición final sobre a entrada en vigor. A proposta que vos traemos ao pleno é aprobar inicialmente a ordenanza fiscal reguladora do imposto sobre actividades económicas do Concello de Muros, coa redacción que a continuación se transcribe. Queredes que a lea toda? Porque, bueno, un artigo 1 onde vai o fundamento legal, un artigo 2 onde van as bonificacións e unha disposición final. En canto ao caso do IBI, pois a actual ordenanza vixente de 2016 consta de 2 artigos numerados como 2 e 8 e unha disposición final. A modificación que traemos pois renumera os artigos para poñelos, bueno, pois en orden e inclúe as disposicións legais de aplicación no artigo 1, ao tipo de gravamen que non se modifica no artigo 2 e as bonificacións no artigo 3 e unha disposición final sobre a entrada en vigor. A proposta é aprobar inicialmente a modificación da ordenanza fiscal reguladora de impostos sobre bens inmobles do Concello de Muros, renumerando os seus artigos e engadindo un terceiro artigo que contempla as bonificacións, resultando a ordenanza coa redacción que a continuación se transcribe, que, bueno, supoño que a pudestes ler enteira. E, por fin, no caso do ICIO, pois hai unha ordenanza vixente do ano 2019, introduces un novo apartado no artigo 4, que sería o punto 8d, que inclúe as bonificacións previstas para os proxectos declarados polo pleno de especial interese ou utilidade. A proposta é aprobar inicialmente a modificación da ordenanza fiscal reguladora de impostos sobre construcións, instalacións e obras, modificando o artigo 4.8.1 en relación á bonificación por fomento do emprego, resultando a ordenanza coa redacción que a continuación se transcribe. Expor ao público o anterior acordo mediante anuncio que se inserirá no tablón de anuncios municipal durante o prazo de 30 días hábiles a contar dende o seguinte da publicación do anuncio no Boletín Oficial da Provincia, dentro do cal as persoas interesadas poderán examinar o expediente e presentar as alegacións que estimen oportunas, considerar, no caso de que non se presentasen reclamacións ao expediente no prazo anteriormente indicado, que o acordo é definitivo en base ao disposto no artigo 17.3 do texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais, e o acordo de aprobación definitiva da ordenanza tácito expreso publicarase xunto co texto íntegro da mesma para o seu coñecemento xeral no tableiro de anuncios do Concello e no Boletín Oficial da Provincia. Ben, a proposta ven acompañada do informe conxunto de Secretaría e Tesorería, do informe de intervención, no que se pon de relevo que a incidencia destas bonificacións, que no caso do IBI e do IAE se estenderían por 3 anos, deberán terse en conta na fase de elaboración dos proxectos de orzamento para os exercicios da súa aplicación, que non van a ser estes porque xa non
non dá tempo polos plazos para que entre en vigor, entrará en vigor, pero non vai haber bonificacións, e recollerse de forma expresa no anexo de beneficios fiscais que acompaña o orzamento. En todo caso, a incidencia prevese pouco relevante en canto aos ingresos atendendo os padróns existentes e volume de empresas que tributan por estes conceptos. Intervención, señora González. Bueno, nos estuvémonos na comisión informativa porque queríamos ler un poquinho máis polo miúdo esa nova norma. Parécenos moi normal que despois de adherirnos ao grupo de concellos emprendedores fixéramos un soporte legal para poder asinar ese tipo de ou cobrar ou como se di, ou poñer esas bonificacións, poder dar esas bonificacións con esas condicións, e desde logo o Grupo Socialista sempre fomos partidarios de que existira un soporte legal para poder facer calquer cousa, como en este caso, que sin aprobación de unha normativa adaptada ás novas circunstancias sería imposible, ou polo menos estaríamos un pouco en terra de nadie. Parécenos ben, parécenos que dende logo está moi ben bonificar aos emprendedores, está moi ben que Muros poda ser un concello donde a xente teña interés de situarse polas bonificacións que oferta o concello na creación, sobre todo, dos postos de traballo, que para nós e para este concello é importantísimo, co cal agora sí que vamos a manifestar o noso interés de votar a favor esas novas ordenanzas. Bueno, gracias. Bueno, antes de nada, dicir que na documentación que se enviou sobre o ditame da Comisión Informativa aparece recollido como que o BNG votou a favor e neste punto abstivémonos. Sí. Pues sí, debe ser un erro na redacción. Sí, imaginamos que sería un erro, pero bueno, comentalo. Como xa se dixo, a modificación desta ordenanza responde ao acordo do pleno do mes pasado de adhesión a iniciativa de concellos de Business. Nos dixémolo daquela e agora imos a repetir o mismo. Nos botamos en falta unha análise de que repercusión económica vai ter a modificación destas ordenanzas nas arcas municipais. Entendemos que é difícil de facer, pero ainda que fose unha comparativa con anos anteriores do que suporía en anos anteriores ter esta valoración. Daquela dixemos que non podíamos dar o sí sen coñecer ese dato e agora dicimos o mesmo. Non podemos votar a favor cando nos falta unha análise polo menos simulada do que podería repercutir para a economía municipal. Entón, non podemos votar a favor. Moi ben, señora Alfonso. Bueno, tres cuestións. Eu tamén voto en falta que no informe de intervención haxa un estudio do posible impacto e o que fai ao respecto ao informe de intervención é dicir que non constan datos que permitan realizar unha estimación da incidencia en ingresos das bonificacións propostas no IBI, IAE e ICIO. Entón, creo que é un dato importante que houbera aí unha estimación de que pode supoñer estas bonificacións. Por outra banda, xa lle preguntei no pleno no que o Concello se adheriu ao programa de Concellos Emprendedores e isto, bueno, non é máis que cumprir coas obrigas de aquela adhesión. Naquel momento preguntáralle se a bonificación ou anulación, como se queira facer, das tasas pola prestación de servicios urbanísticos e pola apertura de establecementos, que esa adhesión deixa como voluntaria, non, isto era obrigatorio, IBI, IAE e ICIO, pero no caso das tasas é voluntario. Naquel momento preguntáralle que ia facer o Concello respecto disto, xa que era voluntario, e aquí, bueno, vexo que ven o relativo ao que é obrigatorio, IAE, IBI e ICIO, pero nada con respecto ás tasas. Entón, bueno, volvelle a preguntar se vai quedar así esa definitiva ou se van a plantexar posibles bonificacións con esas tasas que permite. E por último, a terceira cuestión, comentarlle que é unha pena que traia unha modificación da ordenanza do IBI e que non inclúa unha baixada do IBI como vostede mesma pideu en moitas ocasións no mandato anterior e como nos empezamos a facer, atopáramos o IBI no 0,6 tanto
nas urbanas como nas rústicas, que así o deixou a súa socia de goberno, baixámoslo ao 0,5 na urbana e ao 0,3 na rústica e quedaba pendente baixar un pouco máis a urbana. Entón é unha pena que traia a modificación do IBI que non faga esa baixada que todos queríamos, que todos dixemos en repetidas ocasións que era necesaria e que vostede mesma pideu en moitas ocasións no pleno cando estaba na oposición. Polo demais, evidentemente, imos votar a favor da bonificación da ordenanza porque é unha obriga derivada da adhesión a este proxecto, a este programa. Señora Sandade. Sí, o mismo. Bueno, é un seguinte paso ao compromiso acordado no pleno anterior. Os informes técnicos son favorables, penso que nada máis que engadir. Sí, a verdade é que isto de ser o último resulta un pouco repetitivo, pero bueno, o que dixo o señor Alfonso, sobre todo, xa que modifican a ordenanza da contribución, vámoslo chamar así, que o entenden mellor, porque non saber se plantearon siquera a baixada do tipo impositivo do mismo, por que non se incluiu, ou se hai algún outro inconveniente, porque, bueno, estamos recordando aquí que cando estaban na oposición chegaron a traer aquí unha proposta de rebaixa ao 0,4. Bueno, como xa lle comentei, señora Lago, non é posible facer unha simulación porque que non é descoñecido ou indeterminado o número de propostas que se poden presentar que poden ser susceptibles de aplicación destas bonificacións. Que o ano pasado ou este ano houbera unha ou dúas non quere decir en ningún momento que vas a haber o ano que ven ou que non haga 5 ou que non haga 6. Como a repercusión sería en todo caso pois no exercicio no orzamento do exercicio, si parase en ese momento. Non sabemos de entrada cantas iniciativas se van a poder acoller a estas bonificacións. En todo caso, como a declaración de iniciativa de especial interese sigue quedando no seno plenario, pois cando veña algunha iniciativa dese tipo, terán vostedes a oportunidade de expoñer a súa valoración ao respecto. En canto ás súas intervencións, señor Alfonso, señor Quintela, estamos falando de bonificacións do IBI para iniciativas emprendedoras. En este momento é o que estamos planteando. Non nos plantexamos en modificar as tasas inicialmente, se ao longo do exercicio que ven se vira que fose unha condición favorable ou necesaria para a implantación de empresas, pois o valoraríamos, pero en este momento non o valoramos. E a modificación do tipo de IBI, efectivamente, vostedes a tiñan ao 0,6, baixaron ao 0,5 a raíz dunha proposta que en aquel momento presentamos nós, que estábamos na oposición, e, bueno, sempre teñen vostedes a oportunidade de presentar unha iniciativa en ese sentido e se valorará en este pleno, de acordo? Pasamos, entonces, a algunha segunda intervención? Sí. Sí. Vai, dígame. Nada, que unha simulación é algo tan doado como coller os datos de un exercicio anterior, ver que iniciativas serían susceptibles en un exercicio anterior de acollerse a estas axudas e dicir en canto minoraría o... Pero eso non hai ninguna proxección para o exercicio seguinte. Non, pero estou dicindo unha simulación dun ano pasado. En función deso, pois podémonos facer unha idea do que suporía, e evidentemente tamén hai que ter en conta si vai a animar a empresas a vir ou non, pero podemos saber máis ou menos en canto minoraría o ingreso. Non lo iba a saber nunca, porque vostede non pode adivinar o futuro, ni saber cantas iniciativas se van a presentar. Por eso se fala de simulacións, non de... Para eso se sigue residindo neste pleno a oportunidade de declarar as iniciativas como de especial interese ou non. En ese momento, pois se determinará. Señor Alfonso? Bueno, unha estimación nunca é algo exacto, porque efectivamente, para que fora exacto, tería que haber a posibilidade de adivinar o futuro, pero unha estimación é unha estimación, e podese facer unha estimación en base a un número ficticio de posibles empresas que pode ser o mesmo que o ano anterior ou os 2 anos anteriores. É unha estimación, insisto, é simplemente unha estimación, xa sabemos que non vai coincidir co número real. En canto de que podemos presentar unha proposta para baixar o IBI, home, claro que podemos presentarla, xa o sabemos, pero é que así como nós
levábamos no programa, igual que levábamos no anterior mandato, baixar o IBE, devolvelo ao 0,4, vostedes quero recordar que tamén non levaban, entón sorpréndeme que ni siquiera pensen na posibilidade de facelo e que estén agardando que nos fagamos a proposta, pero se por eso a proposta facémola, e logo veremos se ten realmente vontade de baixar o IBE ou non, ou só se queda en palabras cando hai cámaras e fotográficas e de vídeo. Moi ben, alguna outra Si, eu intervención? deduzo da súa resposta que non se plantexaron baixar a contribución aos veciños. En este momento non, en este momento estamos falando dunhas bonificacións para favorecer a implantación de empresas. Non estamos falando de outra cuestión. Xa sabe que vostede que os informes técnicos son sempre precisos e se refiren a datos certos, e en este momento o que planteamos é favorecer a implantación de iniciativas empresariais ou de actividade económica no noso concello. Eso é o que estamos planteando en este momento. É fácil irse por los cerros de Úbeda, que o que vostedes solen facer, bueno, achacar os demais o que non foron ou non foron capaces de facer nunca. Pasamos a votar a proposta, votos a favor. Non podo acabar. Se acabou? Non acabei. Pois disculpe, pero agora pasamos a la votación. Votos a favor? Sí, non, está claro que xa pasamos a votación, pero bueno. Moi ben, abstencións? Moi ben, pois queda aprobada a proposta cos votos a favor do Grupo Socialista, dos 3 membros dos non adscritos e o Grupo de Goberno. O punto número 6 é a adhesión á iniciativa Xabarín do Parlamento de Galicia. Ben, traemos tamén aquí unha proposta que ven vitaminada favorablemente tamén pola Comisión Informativa. As plataformas de emisións de contidos audiovisuais como Netflix, HBO, Prime Video, Movistar ou incluso as canles xeralistas ou con concesións públicas de televisión emiten os seus contidos só en castelán, sen nem sequera contaren coa opción dobrada ou lexendada en galego que se ofertan para outras moitas linguas. Mesmo a canle pública estatal, TVE, tamén financiada con diñeiro galego, só emite na nosa lingua 39 minutos sobre un total de 120 horas diarias. Até o momento, a Legislación Xeral Audiovisual só estableceu porcentaxes obrigatorios de contidos mínimos e financiamento en castelán, o que limita o acceso a contidos en galego, impide que a infancia, a mocedade e o conxunto do público gocen dunha oferta máis ampla de series e filmes en galego e sitúa en inferioridade de condicións de financiamento ao sector audiovisual galego. Porén, esta situación pode mudar na nova Lei Xeral de Comunicación Audiovisual. En maio de 2021, o Parlamento de Galicia aprobaba por unanimidade a iniciativa popular Xabarín, impulsada pola Mesa de Normalización Lingüística e avalada por máis de 33.000 sinaturas, xa contemplaba algunhas medidas para corrixir esta situación, solicitando accións para que a nova Lei Xeral do Audiovisual recoñeza a pluralidade lingüística como principio básico, igualando contidos e porcentaxes mínimas en galego e castelán na dobraxe, lexendaxe e audiodescripcións, así como no financiamento anticipado de producións audiovisual nas canles e plataformas de televisión lineais ou baixo demanda. Reclamar da Corporación de Radio e Televisión Española que emita todos os seus contidos con opción dobrada ao galego, nomeadamente na programación da canle específica infantil e juvenil e nos contidos da súa app. En base a todo isto, esta alcaldía eleva ao pleno da corporación e o estudio previo por parte da Comisión Informativa a adopción do seguinte acordo. Bueno, perdón, que esta parte xa está. A adhesión do Concello de Muros á iniciativa Xabarín do Parlamento de Galicia, publicada no Boletín Oficial do Parlamento número 126 de 21 de abril de 2021, e notificarlle este acordo á Secretaría de Estado de Telecomunicacións, a Xenda Digital e a Vicepresidencia de Asuntos Económicos, así como a Dirección Xeral de Radio e Televisión Española. Bueno, pois aquí non temos moito que comentar, a proposta creo que é bastante clara, o que propoñemos pois é, bueno, un medio máis de presión para que se ofrezan pois lexendados ou dobrados a programación que ofertan as televisións públicas en galego e que se lle obrigue pois ás privadas tamén a contemplar a riqueza que ten a nosa idiomática do noso país. Intervención, señora González. Nos votamos a favor da Comisión Informativa, como non pode ser de outra maneira. E nada, e decir que efectivamente non somente fora doblado o galego, sino que fora doblado a multitud de idiomas, cada un que pudera escoller o que quixera, pero neste caso xa os nosos compañeiros no Parlamento foi unha iniciativa común de todos os grupos e estamos totalmente de acordo. Moi ben, gracias, señora Lago. Bueno, antes de nada, nos queremos dar todo o noso apoio á iniciativa Xabarín, para que, por certo, o noso grupo colaborou na recollida de sinaturas. Aplaudimos, mira, a veces dicimoslle cousas bonitas e todo, aplaudimos que sexa o propio goberno municipal que entraia esta petición ao pleno.
A saber, como di o texto, que a nova Lei Xeral do Audiovisual recoñeza a pluralidade lingüística como principio básico, igualando contidos e porcentaxes mínimas en galego, reclamar da Corporación de Radio e Televisión Española que emita todos os seus contidos con opción dobrada ao galego e demais. Non lle podemos poñer ni unha soa traba a isto, faltaría máis. Pero lembrámoslle que a PNP 001472, que é aprobada por unanimidade no Parlamento de Galiza e presentada polo BNG, contempla, ademais, que a Corporación de Radio e Televisión de Galicia aumenta a oferta en galego destinada á infancia e mocidade a través do reforzo e a promoción das 4 canles digitais de Xabarín coas que conta a TRTVG. De feito, a iniciativa Xabarín, pono aquí, por unha canle Xabarín Club 24 horas na Televisión de Galiza. Reclamar do Goberno de España o que xa pon no acordo. E volve, instar ao Goberno español a impulsar o cumprimento do contido dos artigos do anteproxecto de Lei Xeral de Comunicación Audiovisual e volve a reclamarlle a Xunta. Así mesmo, o Parlamento insta ao Goberno galego a chegar a acordos con outras administracións e empresas co fin de garantir a opción dobrada e lexendada en galego. Na defensa da nosa lingua, nós estamos ante quen haxa que estar, sexa o Goberno Central, sexa o Parlamento ou sexa o Goberno da Xunta. Se o facemos público ante uns, facémolo público ante outros. Parécenos bastante hipócrita chegar aquí con esta iniciativa a que, repetimos, secundamos totalmente e non nomear en ningún punto os acordos da Xunta. Se están, deberían estar incluídos en todo. Perdón. Evidentemente, ímola apoiar, porque o acordo que pide é adherirse á iniciativa Xabarín, pero lembramos que na iniciativa Xabarín a Xunta ten unhas obrigas que foron aprobadas por unanimidade no Parlamento e que non está cumplindo. E se lle reclamamos ao Goberno Central, que evidentemente hai que reclamarllas, tamén llas hai que reclamar ao Goberno da Xunta. Moi ben, señor Alfonso. Moi ben, a min pareceme ben tamén. Estou a favor de calquera medida que promocione e axude a conservar a nosa lingua, e isto vai nesa línea. Ben, señor Samade. Eu tamén estou de acordo. Eu penso que o Xabarín, sobre todo para a xente da miña xeración e a todas as persoas da miña idade, fixo máis pola normalización lingüística en este país que moitas campañas publicitarias de moitas administracións. Creo que a maioría da xente da miña idade somos da xente do Clube da Galega, fomos sempre. O ideal sería tamén que o presidente da Xunta aprendera a falar galego un pouco e dar exemplo. Moi ben, señor Quintana. Sí, nada, me parece correcta calquera iniciativa de promoción e defensa do noso idioma. Moi ben, pois non entendo moi ben a intervención do BNG, está de acordo, pero sempre ten que poñer algún pero. A proposta que nos traemos é unha proposta formulada pola Mesa pola Normalización Lingüística, vale? Acollémola como propia e a trouxemos pois co texto que eles nos propuxeron. O que propoñemos aquí é adherirse á iniciativa Xabarín aprobada no Parlamento, con todos os seus contidos. Non estamos facendo ningún tipo de matiz. A ver se vostede, xa que di cousas bonitas, é algo capaz algunha vez de decir que sí, sin máis, porque parece que sempre ten que poñer algún pero a todas as nosas iniciativas, aínda que este de acordo con elas. Segundas intervencións. Nada máis. Nada máis. O día que traian algo que este perfectamente de acordo, diremos un sí sin máis. Non hai problema. Señora Lau. Non nos Pasamos costa entonces recoñecer. a votar a proposta, votos a favor. Moi ben, pois queda aprobada por unanimidade. Bueno, traemos como punto número 7 unha proposta tamén de declaración institucional con motivo do 25 de novembro, Día Internacional para a Eliminación da Violencia de Xénero. A nosa intención era traela xa acordada, pero non foi posible, posto que os señores, os membros non adscritos non acudiron ás comisións informativas e entonces temos que traela así. Con motivo do Día Internacional da Eliminación da Violencia contra a Muller, que se conmemora cada 25 de novembro desde o ano 2000, queremos manifestar
A nosa máis enérxica repulsa contra esta lacra que afecta a todos os estratos da sociedade e a toda a poboación, sin importar a idade ou calquera outra condición. Como recorda cada ano a Organización de Nacións Unidas, a violencia contra as mulleres é unha das violacións de dereitos humanos máis generalizadas, persistentes e devastadoras do mundo, pero tamén é a forma máis extrema de discriminación con graves consecuencias físicas, económicas e psicolóxicas sobre as mulleres a curto e longo prazo, que lles impiden participar plenamente en condicións de igualdade na sociedade. Por iso, tal día como hoxe, queremos lembrar a todas as víctimas falecidas por violencia de xénero, aos seus familiares e a todos aqueles que sofren as consecuencias destes ataques aos dereitos fundamentais que, por lei, ten todo ser humano. En especial, queremos lembrar a Mónica, muller galega asesinada o pasado mes de setembro a mans da súa parella. Son máis de 1000 as mulleres asasinadas polas súas parellas ou exparellas só polo feito de ser mulleres desde que se comenzaron a contabilizar nas estatísticas oficiais no ano 2003. E a elas hai que sumarlle as fillas e fillos asasinados e os que quedaron orfos, así como os seus familiares e amigos marcados de por vida por esta lacra. Tamén queremos recordar as mulleres que seguen sufrindo en silencio calquera forma de maltrato, e especialmente as máis vulnerables, como as mulleres vítimas de trata e explotación sexual, as menores de idade, as mulleres de idade avanzada ou as mulleres con discapacidade, vítimas de calquera violencia física, sexual, económica, psicolóxica, vicaria ou digital. Porque todas son vítimas, é necesario que teñan ese recoñecemento e amparo legal. De feito, Galicia leva a dianteira e a súa normativa é moito máis amplia que a estatal no recoñecemento da violencia sexual, os abusos sexuais e o acoso sexual como formas de violencia de xénero incluídos na Lei Galega para a Prevención e o Tratamento Integral da Violencia de Xénero. Pero a Comunidade Galega tamén foi pioneira en incluir a violencia vicaria na súa legislación para recoñecer como tal a exercida sobre unha muller a través do homicidio, asasinato ou outra forma de violencia que implique aos seus seres queridos coa finalidade de causarlle o maior dano por parte de quen fora a súa parella ou mantivera unha relación con ela. Tamén traballamos por incluir a violencia digital para perseguir as condutas violentas exercidas a través das novas tecnoloxías. Fitos históricos que contan co acordo de todos os grupos parlamentarios e políticos na nosa comunidade e que afianzan os alicerces dunha sociedade igualitaria entre mulleres e homes, libre de toda violencia de xénero. A prioridade é seguir traballando para erradicar todas as formas de violencia contra a muller, porque somos conscientes de que, a pesar dos avances alcanzados, quenda aínda camiño por percorrer. Para iso, resulta imprescindible a coordinación entre institucións con fin de lograr unha resposta máis rápida e eficaz a todos os niveis, afondando en piares básicos como a concienciación, a formación, a información e a reprensión social. Pero a mensaxe máis importante nun día como o de hoxe é que hai saída da violencia de xénero e que ningunha muller está soa. Seguimos comprometidos e sumando esforzos nesta loita. En base a todo isto, esta alcaldía eleva ao pleno da corporación a proposta de declaración institucional con motivo do 25 de novembro, Día Internacional para a Eliminación da Violencia de Xénero. Bueno, hoxe é un día dramático para celebrar, pero a verdade é que debería, o ideal, en un mundo ideal, isto non debería suceder, pero sucede a cotío entre nós, entre todos, e como sociedade e como institucións, pois temos que ter unha actitude proactiva, firme, de rechazo a este tipo de violencia, que é do que se trata en esta proposta. Intervención, señora González. Bueno, pois nós, como non pode ser de outra maneira, estamos totalmente de acordo ca declaración institucional que se trae aquí ao pleno. Ojalá non tuviéramos que estar en esta situación e ter que traer ninguna declaración con respecto á violencia de xénero, e creo que, bueno, por las forzas de seguridade do Estado e por toda a veciñanza, creo que se está poñendo toda a carne no asador para conseguir que isto, dunha vez por todas, deixe de ser unha cousa de forma, e bueno, deixe entre comillas, pero casi llasquito xa, de forma, está se convertindo en unha cousa habitual. O sea, parece que cada vez que morre ou que matan a unha muller, porque a palabra é matan, nas mans da súa parella ou no entorno familiar, parece que estamos un pouco habituados a que salgan ese tipo de noticias, co cal deberíamos entre todos
facer unha piña, estar todos de acordo, grupos políticos, xente, todo o mundo de acordo en acabar con esa lacra. Eu creo que se todos nos unimos e nos deixamos de tiquismiquis por unha coma ou por unha forma de decir as cousas ou por unha, non sei, porque ao final cando se entra moi polo miúdo na lei de violencia de xénero e na forma de defensa das mulleres e no apoio e tal, sempre hai que escoitar de algún lado, sempre hai algún altavoz que di sí, pero, e eu creo que en estes casos tan graves e tan habituales, por desgracia, porque son moi habituales, tanto das mulleres como dos menores, pois deberíamos estar todos a unha e non andar con si a palabra, si a frase, si deberíamos decir, si, porque ao final, mentras perdemos o tempo en ese tipo de cousas, como está comprobado e visto, mentras as mulleres están denunciando e non se toman medidas de forma moi urxente, acaban morrendo, e cando queremos tomar unha medida con respecto a esa persoa, xa na temos para poder tomala. Co cal, a min gustaríame que esa declaración institucional ou calquer outra, pero en este momento esa, que sea aprobada por todos e que todos, na medida das nosas posibilidades, fixéramos todo o posible para defender e apoiar estas mulleres, estes menores e ser capaces de acabar con esa lacra que nos tocou vivir nesta sociedade. Moi ben, gracias, señora Lago. Bueno, nós antes de nada, na comisión informativa falamos de que si alguén quería enviar algunha proposta de modificación que enviara, nós enviámoslle unha ao correo da alcaldía cando vostede pediu. Vemos que non está reflexada en ningún momento na moción. Era algo tan sinxelo como retirar un par de parágrafos que considerábamos que non é hoxe o día de poñelos. Non entendemos por que non se tomou en conta, porque polo resto non tiñamos ningún problema en aceptar o que aquí se está reclamando e secundar o que aquí se está reclamando, non só aceptar, porque é certo, oxalá non tivésemos que reclamar este día, pero por desgraza hai no que reclamar. Por iso mesmo, hoxe creemos que hoxe hai que centrarse en cal é o problema e non no que si se fixo ou si non se fixo ou tal ou cual, porque aí igual sí que temos discordancias entre uns e outros, e buscar o punto de encontro que aquí estaba, ademais nesta mesma declaración había un punto de encontro que considerábamos aceptable para todos, menos 2 párrafos, eran, 3. Non entendemos por que non se tiveron en conta a nosa petición, nin tivemos resposta, nin nada. Bueno, por desgracia, e por moito que algúns o neguen, a violencia de xénero existe todos os días do ano, e hoxe é un día dedicado especialmente a visibilizalo, porque por desgracia é necesario visibilizar e lembrar que hai este problema. A min pareceme ben a declaración institucional, eu creo que non é momento nin tema de entrar en leas políticas e en detalles lingüísticos de cadra. Non sei cal era a modificación que propuso o BNG, pero creo que calquera manifesto en contra da violencia machista, en contra da violencia de xénero, a min váleme, sempre cando sea para visibilizar un problema que sí existe, por moito que haxa algunhas persoas e algún grupo que afortunadamente non está representado aquí a negue. Sí, no, sin fisuras, eu estou totalmente de acordo, non digo máis. Sin nada que engadir. Ben, señora Lago, efectivamente vostede mandou un correo pedindo suprimir o párrafo de que en Galicia se entende como violencia, se inclúe na legislación a violencia vicaria e a violencia prestada a través de novas tecnoloxías, dado que non podíamos acadar unanimidade, posto que non contábamos coa opinión dos 3 membros non adscritos, decidimos traela ao pleno, tal e como nos a plantexamos. Nós non temos problema en suprimir os párrafos e con eso vamos a conseguir a unanimidade, pero tampouco entendemos
por que non se pode poñer neste texto un acordo unánime do Parlamento que foi recoñecer e incluir na legislación a existencia da violencia vicaria e a existencia da violencia exercida a través das novas tecnoloxías, que ademais cada vez está máis presente, sobre todo na xente máis nova. Xa lle digo, non temos problema en suprimilos e con eso vimos a cadar a unanimidade, pero tampouco entendemos ao porqué da supresión dese pacto. Segundas intervencións? Bueno, nós creo que eso foi o que se aprobou por todos os grupos no Parlamento, co cal a nós volvemos a repetir, o sea, calquer declaración institucional que condene e que faga visible a existencia desa gran lacra que temos na sociedade, válenos, e concordo un pouco do grupo de non adscritos que non nos vamos a meter en se falta unha coma, que xo dixen na miña primeira intervención, ou se sobra ou se a palabra está ben ou está mal. Parécenos que debemos poñer toda a nosa interese, toda a nosa contundencia para decir que estamos en contra e que, dende logo, o grupo de Muros, o grupo municipal, que todos vamos a facer todo o posible para que esa lacra se desapareza da sociedade. Bueno, vou explicar o porqué pedimos a supresión. Non se trata de que neguemos que ese tipo de violencia sexa violencia de xénero ou non. Evidentemente entendemos que perfectamente que é violencia de xénero, non é ese o fondo da petición. Nos pedimos a supresión porque a proposta traen a vostedes, non ya queríamos modificar nos ao noso xeito de parecer, pero a forma da que están escritos o párrafo que comeza con defeito Galiza leva a dianteira e a súa normativa moito máis ampla, ata o de tamén traballamos por incluir tal, pedimos a supresión deses porque nos parece que non é hoxe o día de poñelos. Son logros, non o imos negar, son cousas nas que se conseguiu avanzar, pero hoxe é o día de reivindicar o que é necesario facer, non de presumir do que xa se ten feito ou non. Por iso pedimos a supresión. Non quixemos mandar... Nós non vamos a... Bueno, non sei se teñen alguna segunda intervención. Bueno, eu vou votar a favor, tanto que se suprima como que non se suprima o párrafo ese, polo que comentaba antes, calquera declaración que incida na loita contra a violencia de xénero, a min me vai a valer e me vale. Sí, a ver, o mellor ten a súa lógica o que di a voceira do BNG, pero o mellor tampouco non é o momento, nin... Bueno, eu vou a votar a favor independentemente de que se elimine ou non. Bueno, pois como lle decía, si a existencia deses párrafos vai a impedir o seu voto favorable, nos estamos dispostos a retiralos porque creemos que é importante que sea un acordo unánime, creemos que é importante que ofrezamos un frente común frente a este tipo de violencia. É importante recoñecer os logros que se fan en este sentido, porque sin un soporte legal a violencia vicaria ou a violencia a través das tecnoloxías non se pode penar. Creo que é un avance, importante para a sociedade na que vivimos hoxe, pero, como lle digo, se isto vai a supoñer a existencia deses párrafos que vostedes astellan ou que non voten a favor, pois non nos importa suprimilos, posto que a lei está aí, o recolle, e creo que é necesario que a xente sepa que iso está penado. Na legislación galega creo que é bo que a xente sepa que a violencia exercida contra os fillos para perxudicar a unha nai, que a violencia exercida contra unha rapaza ou un rapaz a través da difusión de imaxes, do sexting, de todas estas cousas que hai agora, creo que é importante que a xente sepa que iso está penado pola lei. Pero, como lle digo, se iso é un obstáculo para que vostedes voten a favor, como consideramos máis importante todavía ser un muro contra a violencia exercida contra as mulleres,
e que ofrezamos un frente común, por nós non hai problema en retirar. Pois, xa que en todo o resto do texto sí que hai acordos sin peros, se por non ser, retíranse eses puntos e teñen o noso voto favorable. Bueno, pois por nós non hai problema. Consideramos prioritario que seamos un frente común contra a violencia de xénero. Xa a xente coñecerá, porque supoño que a prensa se vai a facer eco destas cuestións, que teñen a posibilidade de denunciar tamén neses casos. Entonces, votos a favor da proposta, que a retirada do parágrafo desde porque todas son vítimas é necesario que teñan ese recoñecemento do amparo legal desde ese punto, verdad? Esa primeira frase por nós queda, o de porque todas son vítimas é necesario que teñan ese recoñecemento de amparo legal e retirar. Desde ese punto, digo. Sí, sí, dende ese punto. E os dous párrafos seguintes. Xusto. Moi ben. Pois votos a favor da proposta. Pois aprobada por unanimidade, entonces, con supresión deses dous párrafos. Ben, traemos como punto número 8 a aprobación definitiva da conta xeral do exercicio económico 2020. Houbo un erro na primeira convocatoria que se mandou despois unha dilixencia, porque no punto 8º falta o xusto texto, mandouse unha dilixencia posterior ao mesmo día da convocatoria. O que traemos é a proposta para a aprobación da conta xeral. A conta xeral desta corporación correspondente ao exercicio 2020, informada pola intervención, foi sometida a informe da Comisión Especial de Contas na sesión celebrada o 13 de outubro de 2021, dictaminada con carácter favorable, someteuse a información pública mediante anuncio no Boletín Oficial da Provincia número 198 de 18 de outubro de 2021. O prazo de información pública e alegacións rematou o 9 de novembro. Consta no expediente de certificación da Secretaría do Concello no que se acredita que no período de exposición pública non se presentaron alegacións ou reclamacións á conta xeral. Visto todo o anterior, propónse ao Pleno a adopción do seguinte acordo: aprobar a conta xeral do exercicio económico 2020, así como os seus anexos e justificantes, cuxas magnitudes e resultados agregados ao 31 de decembro son os seguintes: activo 25.710.49,84, pasivo a mesma cifra, resultado corrente de exercicio 771.012,31, resultado orzamentario axustado 318.207,76, remanente de tesourería xeral 1.439.437,60, remanente de tesourería en exceso de financiación afectada 150.834,62, remanente de tesourería para gastos xerais 1.057.125,96, aforro bruto 757.842,29, aforro bruto axustado 754.828,21, aforro neto 620.977,25 e aforro neto axustado 617.963,17. Segundo, render a conta xeral aprobada e toda a documentación que integra a fiscalización do Tribunal de Contas e do Consello de Contas de Galicia. Bueno, este foi un tema que xa se tratou no seu momento na Comisión Especial de Contas e aquí é simplemente dar a aprobación definitiva a ese documento. Intervencións? Nos non intervimos. Galán? Nada, que se aproba a conta xeral de 2020 en novembro de 2021. Pouco máis se traemos as dúas xuntas para o ano xa. Nada máis que engadir. A conta xeral hai que aprobar antes do que remate o exercicio. Vale. Señor Alfonso? Nada que comentar. Señora Zambada? Nada. Bueno, pues entonces pasamos a votar a proposta. Votos a favor? Abstencións? Moi ben, pues queda aprobada cos votos a favor do Grupo de Goberno. Damos conta das resolucións da Alcaldía número 1071 do 1 do 10 do 2021 ata o número 1210 do 29 do 10 de 2021 das Xuntas de Goberno Local números 25 e 26 e das resolucións contrarias aos reparos formulados pola intervención municipal. Perdón que me saltei a parte de mocións de urxencia. Ten alguna moción de urxencia? Sí, nós temos moción de urxencia. Gracias.
Ya está, no te... Bueno, explico por qué da urxencia ou... En primeiro lugar, sí, para que temos que votar Vale. urxencia. Esta moción trata sobre as enmendas presentadas aos orzamentos xerais do Estado e as enmendas que se presentarán aos orzamentos da Xunta e a urxencia vendada porque a votación tivo lugar esta semana, non se puido presentar en tempo porque de feito foi onte cando se votou isto, e os da Xunta votaránse nas vindeiras semanas antes do seguinte pleno. Por iso de traela por urxencia agora. Moi ben, intervención sobre a urxencia. Pois nós creemos que non é urxente porque nos están aprobados os presupostos. Eu considero que sí que é urxentísimo. Señora Zambade. Sí, penso que sí que é urxente. Eu tamén. Urxentísimo e Bueno. importantísimo. Nós tampouco apreciamos aquí a urxencia, posto que os orzamentos xerais do Estado xa están foron, aprobados. e entendo que se vostedes presentaron esta emenda para os orzamentos da Xunta, xa deberían ter coñecemento desa presentación con tempo suficiente para presentarla no trámite correspondente. A ver, Pasamos entonces a votar a urxencia. bueno, pois, podo Sí, contestar? No, se fixan no acordo, que o teño en diante, fala de... Bueno, o acordo ten que ver cos orzamentos da Xunta. A exposición de motivos fala dos orzamentos do Estado que se votaron agora. Pero, porque unha cousa condicionou a outra. Pero o acordo ten que ver cos orzamentos da Xunta que se van presentar para a semana. Bueno, para a semana ou dentro de 2, perdón. Non sei xusto agora mesmo a data. Non sabe se se presentou esta moción, Sí. esta emenda aos orzamentos da A emenda presentouse ao... E cando se presentou? Pois agora mesmo a data exacta non lla coñezo. Bueno, seguimos sen entender a urxencia. Isto xa estaba presentado, tuveron tempo de presentalo en plazo, e, bueno, pode presentalo para o seguinte pleno se non se aprobara a urxencia. Votos a favor da urxencia? Non nos tenemos. Votos en contra da urxencia? Abstencións? Moi ben, pois queda aprobada a urxencia. Pasamos entonces a debater a moción. Vale. Bueno, leo primeiro a exposición de motivos e máis o acordo que propoñemos. Durante estes días estanse a debater no seo do Parlamento do Estado Español os orzamentos xerais do Estado para o vindeiro ano 2022, que reflectirán os investimentos que se levarán a cabo por parte do Goberno Central. En este proceso, dende o Bloque Nacionalista Galego, levamos a debate unha emenda a ditos orzamentos que atinxen directamente a Mancomunidade de Concellos Serra do Arbanza, da cal o Concello de Muros forma parte, consistente na adquisición de unha máquina volteadora para a planta de Serbia, necesaria para unha óptima elaboración e estabilización do compost producido no complexo medioambiental da Mancomunidade. A adquisición desta maquinaria permitiría mellorar considerablemente os niveis de reciclaxe de materia orgánica, axudando así a acadar os obxectivos marcados na Estrategia Europea de cara ao ano 2030. Os obxectivos marcados pola Unión Europea para o 2020 situaban no 50% a taxa de reciclaxe e compostaxe de residuos sólidos urbanos no ámbito municipal, mais a taxa de Galiza sitúase por debaixo do 20%, moi lonxe de cumprir coas indicacións marcadas dende Bruselas. Fronte a esta situación, é indispensable fortalecer a Mancomunidade de Serra do Barbanza e dotala dos medios precisos para permitir que poida seguir desenrolando a súa función, así como mellorar as taxas que se acadan fronte a outros modelos que incumpren reiteradamente as recomendacións feitas pola Comisión Europea neste censo. Pese a isto, temos que lamentar que dita emenda fose rexeitada durante o debate dos orzamentos e a axuda económica dende o Estado non chegará durante o ano 2022. Mais durante as vindeiras semanas terá lugar o debate dos orzamentos xerais da Xunta, no que será presentada a mesma emenda, pois a necesidade de investimento segue presente.
o compromiso coa habilidade do complexo medioambiental Serra do Arbanza e coas máis de 150 persoas que ali traballan debe ser claro e contundente, como se aprobou no seu momento por este mesmo pleno municipal. Por todo exposto, propoñemos para o seu debate e aprobación se procede o seguinte. Nada, tranquilo. Instar aos distintos grupos con representación no Parlamento de Galiza a apoiar a emenda presentada aos orzamentos de 2022 da Xunta de Galiza que recolle o investimento para unha pala volteadora para a estabilización e elaboración do compost para a Mancomunidade de Concellos Serra do Arbanza. Vale, explico. Esta emenda presentouse polo BNG onte no Parlamento no Parlamento do Estado e obtivo o voto favorable de PP, de Ciudadanos, de BNG, de Bildu e de varios grupos máis, e obtivo o voto en contra do PSOE, de Podemos e, outros varios grupos. Teño aquí agora o dato, pero non me acordo de todos un por un. Vaise levar a mesma emenda vaise levar aos orzamentos da Xunta. E dado o interés que ten para o noso Concello, e nomeadamente para a Mancomunidade, e sabendo as necesidades que ten a Mancomunidade, nós o que estamos propoñendo é que dentro do Concello se inste aos grupos do Parlamento a que apoien dita emenda. Ai, e non dou respirado. Non, é que faime presión no... Faime presión no diafragma e non respiro. Que va, non é por eso, é que non dou... É o barrijón. Ai, pois eso, que... sigo, que consideramos que para o noso Concello, en especial para a Mancomunidade, é un investimento indispensable para o bo funcionamento da mesma. Por iso traemos esta moción para que dende os concellos instemos aos grupos que conforman o Parlamento a apoiar a emenda. Ben. Intervención, señora González? Bueno, pois nos estábamos lendo a moción, estábamos vendo que era instar o Parlamento do Estado co cal chegaba de estar, o sea, chegaba moi tarde, se aprobaron os orzamentos. Pero que sea instar ao Parlamento Galego, incluso ao Parlamento do Estado, sean do color que sea, para pedir, solicitar algo que sea beneficioso para o Concello de Muros e para, neste caso, para unha mancomunidade onde estamos varios concellos e, por desgracia, temos un montón de problemas con esa empresa, con problemas económicos, problemas de mal funcionamento, que se non hai coches, que se hoxe non recollemos, que se mañán levamos sufrindo durante moitos anos moitos problemas. E se un dos problemas é a máquina volteadora ou calquer outra cousa, nos desde logo imos apoiar que se lle pida a quen se lle pida. Imos a decir que sí, lógicamente. Ben, señor Alfonso. Bueno, aprobamos hoxe aquí a solicitude de dúas axudas á Diputación para dúas actuacións que nos parece que son necesarias e esta é a solicitude de outra axuda para outra actuación que tamén é moi necesaria. Hai tempo que fai falta arreglar ou cambiar a volteadora da planta de Serbia, hai tempo que ven acontecendo eso, hai tempo que se lle leva pedindo axuda á Xunta para salvar e poder manter a planta de Serbia e o modelo de tratamento de lixo que hai na Mancomunidade e en Serbia especificamente. E polo que eu teño constancia, a única axuda que se recibe da Xunta de Galicia a través do Fondo de Compensación Ambiental, as axudas que pide a Mancomunidade desa axuda, que o pode pedir pois outros moitos organismos. Quero dicir con eso que non é unha implicación real da Xunta de Galicia coa planta de Serbia. Eu creo que a necesita e que a merece. Está demostrado que os resultados da planta de Serbia de reciclase son moi bons, mellores cos de Sogama, dos mellores das plantas que hai en toda España e creo que en toda Europa, e, por lo tanto, eu vou votar a favor desta proposta, porque se necesita e fai falta. Moi ben, señora Sambade. Sí, eu repítome, é un modelo de tratamento de lixo moito máis sostible, medioambientalmente
moito mellor, o acordo vai a repercutir no noso Concello e non se pode votar en contra. Bueno, non podo votar en contra. Señor Quintela? Sí, ben ademais esta proposta que trae o BNG, esta moción metida por urxencia. Fai uns días eu leía un artigo no periódico, denuncian que a Xunta chantaxea, entrecomillado, aos concellos que reciclan para favorecer a Sogama e Coimbras. A Adega denuncia que Medio Ambiente menciona en cartas remitidas aos municipios supostos incumprimentos da normativa de residuos. Evidentemente que a falta dunha volteadora para a xeración de compost é un problema, o cal, bueno, todo o que sea financiamento para a adquisición de maquinaria me parece correcto, incluso seguramente isto é insuficiente para solventar a problemática que ten a planta de Servia. He traído a colación, ademais, todo isto, me gustaría saber se o Concello de Muros recibiu unha destas cartas, que di esa carta exactamente e que medidas vai tomar o goberno do Concello de Muros. A Adega denuncia que Medio Ambiente menciona en cartas remitidas aos municipios supostos incumprimentos da normativa de residuos. Os concellos que forman parte da Mancomunidade de Concellos Serra de Barbanza. Galicia Confidencial. A ver, Medio Ambiente que nos dou traslado foi de un informe que elabora o Ministerio de Transición Ecolóxica e nós, por eso, introducimos unha modificación a esta moción na que instaríamos ao Ministerio de Transición Ecolóxica a que informe sobre a viabilidade do sistema de reciclaxe utilizado pola Mancomunidade de Concellos Serra de Barbanza, posto que Medio Ambiente o único que fixo foi darnos traslado dun informe que elabora o Ministerio no que se pon en cuestión o sistema que utiliza a planta. Por iso creo que é bo que incluamos unha proposta para que o Ministerio de Transición Ecolóxica nos informe claramente sobre se o sistema da Mancomunidade de Serra de Barbanza é correcto ou acorde ca nova normativa de residuos, porque nese informe non queda moi claro, a verdade. Entonces, eu o que lle propoño é incluir un segundo punto no que instaríamos ao Ministerio de Transición Ecolóxica a informar sobre a viabilidade do sistema de reciclaxe utilizado pola Mancomunidade de Concellos Serra de Barbanza. Como quere redactalo? Así, como lle estou dicindo. Sería instar Acordo que instar ao Ministerio de Transición Ecolóxica a informar sobre a habilidade do sistema de reciclaxe utilizado ou de recollida de lixo, como queira poñelo, utilizado pola Mancomunidade de Concellos Serra de Barbanza. Bueno, levado a cabo, imagino que máis que utilizado, non? Na redacción, digo. Bueno, levado a cabo é o que utiliza, é o que fai, como quira dicilo, pero bueno, é o sistema de recollida de lixo que se está levando a cabo ou utilizando pola Mancomunidade de Concellos Serra de Barbanza. Nós non temos ningún problema en incluir dita emenda, é que o Goberno do Estado o Ministerio de Transición Ecolóxica o seu parecer tamén con respecto a esa carta que nomea o señor Quintela. Non pedimos ningún parecer sobre unha carta, queremos que o Ministerio nos informe. Sí, pero non temos ningún problema en incluir esa emenda, non hai problema. Nos parecenos ben que se pidan os informes oportunos e que se den as indicacións se hai no que haxa que mellorar, que se mellore e que se axuda a mellorar. Nós sabemos que a planta de Servia é mellorable. Dicímolo un milleiro de veces e as veces que faga falta. Precisa investimento e precisa vontade política. O propio sistema de recollida é bastante mellorable. Sí. A experiencia que temos non é precisamente... A nos o que nos chamou a atención desa carta, porque nós sí que temos as nosas mans, sí que chegou esa comunicación, sorpréndenos que se poña o foco na mancomunidade cando é mellorable. É verdad que non cumple cos números que dictaminaba Europa, non imos negar, pero está moi por riba da media galega. E de feito a planta da Mancomunidade de Servia é que levanta a media galega. E só recibiron dita comunicación os concellos que pertencemos á mancomunidade. Os concellos que pertencen a Sogama, que incinera preto do 90% do lixo que lle chega,
non recibiron ningún tipo de comunicación. Eu creo que se está referindo a outra cousa, Non, que o informe que nos recibimos é referido no, que me ao refiro... sistema de recollida de lixos, non que utiliza a Mancomunidade. Creo que se está referindo a outra cousa, como é habitual, mezclando allos con bugallos. Pero bueno, no, a carta que se refire a Dega... ¿Están dispostos a aceptar a nosa emenda? Sí, aceptámosla sin problema. A carta que se refire a Dega é esa, e digo yo porque sei quen ya fixo chegar a Dega. A carta que se refire a Dega é unha carta na que se fala dos porcentaxes de que a Mancomunidade mete en vertedoiro. Non é esa, pois a carta que se refire a Dega é esa. Non sei a que se refire a Dega, pero bueno, aquí estamos debatindo outro tema. A carta que se refire a Dega é esa, por iso yo digo. Pero non temos ningún problema por incluir esa emenda. Si nós queremos saber se a inclusión desa emenda é de adhesión, non é condicionada a petición unha ao informe. Como? É para incluíla. Para incluíla, pero non é unha condición. Xa non é dicir, dependendo do informe ese, solicítase a Xunta que... Non é unha condición. Non, eu entendo que por un lado se pide o apoio a emenda e polo outro que se pide informe do Miteco. Está cumplindo ca lei de residuos. Vale, pero independentemente de que se ese informe, vais instar a distintos grupos de tal, sí, non? Sí, nós non temos problema. Sí. Pois senón non aceptábamos a emenda. Nós imos votar a favor tamén. Bueno, entendo que ese informe de viabilidade é sobre se cumple a normativa de residuos ou sobre se é viable económicamente. Do ano que ven, sí. Bueno, a min se o grupo que presenta a moción non lle importa, non serei eu quen poña pegas. En calquera caso, está clarísimo que tanto a planta como o sistema é mellorable e necesita ser mellorado, ou igual que é mellorable necesitan ser mellorados outros sistemas de recollida e de tratamento de lixo e que reciben axudas. Entón, a min gustaríame que, como mínimo, a planta de Serbia e este sistema de tratamento de lixo recibira as mesmas axudas que recibe Sogama, por exemplo. Se cadra se recibir as mesmas axudas que reciben outros sistemas de tratamento e outras plantas, igual a planta lle iba mellor. Pero como depende casi exclusivamente do que aportan os concellos e das subvencións de concurrencia competitiva que dá a Consellería ou a Xunta, porque extra non dá nada para esta planta, se recibira todo iso, igual a planta lle iba mellor e igual o informe de viabilidade saía máis favorable. En calquera caso, estamos falando sobre a viabilidade estamos falando sobre a viabilidade do sistema, se cumple a normativa de residuos sólidos urbanos. Ben, vale. Igual que podía recibir axudas de outros organismos ou do propio Ministerio. Se están tan convencidos de que cumple, entendo que terán que comprometerse tamén con esta planta. Efectivamente. E a min o que me gustaría é que se ese informe de viabilidade detecta algún problema, que me imagino que sí, porque os ten e son coñecidos e todos os teñen, que se busque a fórmula de resolvelos e que non que se utilice como excusa para liquidar a planta, que é o que eu me temo e teño medo. Porque, insisto, se é un sistema que recicla e que medioambientalmente e desde o punto de vista da sostibilidade é moito mellor para o planeta que é a nosa casa que outros sistemas, creo que se debe de facer todo o posible e todo o esforzo por manter esa planta. E creo que non se está facendo. Nin dende a Xunta e probablemente tampouco dende o Ministerio. Bueno, vostede tuvo oportunidade como presidenta que foi desa Mancomunidade de mellorar ese sistema e creo que non foi o caso. Pois si, así foi. Houve unha subvención importante do Ministerio de casi 200.000 euros. En todo caso... Non sería gracias a ti. É evidente que esa subvención de 200.000 euros pois non mellorou o sistema de recollida de lixo nin de tratamento, posto que a problemática que arrastramos con este tema é coñecida por todos e a sufrimos todos os veciños. Eu creo que sea este, sea outro, sea o que sea, o que si é necesario é mellorar no nosa xeración de residuos, posiblemente incluso habería que cambiar o sistema de valoración dos bens e non só valorarlos polo coste de producción, sino tamén polo coste de reciclaxe, porque ahora mismo, bueno, pois a cantidade de residuos que estamos xerando
todos os humanos, pero bueno, no noso caso, no noso concello é elevadísima. Supoño que calquera sistema vai a ter moitos problemas de sostibilidade no tempo. A normativa europea que vai entrar en vigor, como digo, pois en xuño do ano que ven, é bastante exixente. Vai a ser difícil cumplir co que se nos pide a nós e a todos, porque é moi exixente e require, eu creo, non solamente que a cidadanía se conciencie e que faga unha boa separación de residuos, senón que a industria e a empresa tamén se conciencie e se reduzca o número de envases que se producen para as cousas, porque a veces pois hai cousas que vas a comprar e que teñen 5 envoltorios e iso tería que repercutirse tamén no coste dese produto, o tratamento de todos eses residuos. Pero bueno, son cuestións que escapan, digamos, un pouco do que é a nosa misión e a nosa proposta. Veremos o que vai pasando, pero a situación probablemente se vai a complicar, porque a normativa, como digo, é moi exixente e vai a ser difícil que en 6 meses seamos capaces de dar cumprimento a todas as novas exixencias que se nos veñen en riba. Pasamos entonces a votar. Antes de que pase a votación, deixeme usar o segundo turno nesta ocasión. Non me esperaba eu que xerara este debate, este artigo no periódico. A verdade é que a señora Lago apunta ben. Todo isto vai sobre as porcentaxes de reciclado. O que si me gustaría, xa que aceptou a súa emenda de instar para que faga un informe de viabilidade do sistema de Serbia, que inclúan tamén a viabilidade do sistema Sogama, porque o sistema Sogama está moito máis longe que o sistema Serbia. No que é a reciclaxe, estamos falando, que é, polo que eu vexo, do que se está tratando aquí o tema desta misiva. Bueno, aquí non estamos falando de Sogama, aquí estamos falando do sistema no que nos estamos, na comunidade na que estamos, no sistema que nos temos de recollida e de tratamento dos residuos, da posibilidade de obter unha mellora para a planta de Serbia e da posibilidade de ter un informe que nos indique se efectivamente ese sistema cumple a normativa de residuos urbanos que se nos ven en riba e non en... Bueno, en outro momento pues, falaremos de Sogama, se presta e se procede. Me parece correcto que se pida un informe de viabilidade do sistema de Serbia de cara a cumprir os obxectivos do 50% de reciclaxe. Pero é que a outra alternativa que temos, se non temos Serbia, é Sogama, co cal me parece moi importante coñecer se o sistema Sogama vai cumprir con esas porcentaxes de reciclaxe na nova lei de residuos. Sobre todo para teremos unha alternativa, se isto non cumple, que imos a outro pedo. Seguramente non cumple ningún dos dous. Claro, seguro. Non, é que Sogama está moito máis... A verdade é que é un tema que é preocupante, porque, xa digo, a norma vai entrar en vigor en breve, os plazos para calquera sistema que se vai a utilizar. Os plazos son bastante cortos, non hai moita perspectiva de que se vayan a alongar e o sistema a valoración ou que vai a facer a Unión Europea é a separación en orixe, non vale ningún outro tipo de separación e creo que, como digo, vamos a ter que tomar conciencia todos dos residuos, do que xeramos e de como se trata e se dá saída a eses residuos. Teremos tempo para falar deste asunto porque probablemente teñamos que falar e moitas veces porque, xa digo, en principio a normativa entra en vigor en xuño do ano 2023 e vai a ser moi complicado que seamos capaces de implementala tal e como ven establecida. Si nos dan pautas para facelo e nos facilitan os medios para facelo canto antes, pois moito mellor, sea quen sea, pero probablemente sea un tema que teramos que falar pois largo e tendido ao longo dos próximos meses. Bueno, pero de entrada para a volteadora, pois que vayan. É o primeiro paso, non?
Non o sei, porque non o sei. Eso creo que haberá que os informes técnicos terán que valorar se é unha volteadora a solución para a planta de Serbia, non o sei. Unha planta que elabora compost, a volteadora é ou axuda a solución, non o sei. Pero bueno, nós non temos, somos membros de pleno dereito da mancomunidade, non como os outros concellos os que se lle presta servicio, que non o son. Aquí somos os que estamos aí e bueno, pois haberá que afrontar este problema, e xa digo, en breve, porque se nos vai a caer encima a todos, aos que estamos aquí e aos que non están tamén. En fin, para que nos quede claro, incluíse tamén que o informe vai sobre a viabilidade de Sogama, non? Pola nosa parte, incluso se pode pedir unha comparativa entre Sogama e Serbia, porque a realidade é que é unha adaptación que imos ter que facer, sí ou sí, vai se nos vir en riba. Eu creo que sexa hoxe, sexa en 2-3 anos, é unha adaptación que hai que facer, non se pode mirar a outro lado. Imos tarde, non imos negar, imos tarde. Isto xa se tiña que ter feito fai como mínimo uns 5 anos, pero a realidade é que non se fixo, e agora hai que apurar. Un informe do Miteco, a min pareceme perfecto, é que nos digan alto e claro cales son o camiño que hai que coller, por onde hai que ir, e se hai que tirar pola separación en orixe, que conste que a normativa europea sí que establece excepcións ao sistema de separación húmido-seco que ten a planta de Serbia. Eso recóllese na normativa europea e podería entrar nunha das excepcións, entón todo hai que mirar. Efectivamente, que recolle excepcións e precisamente por eso se solicita ese informe ao Ministerio de Transición Ecológica. Por eso digo que non me parece mal. Para que diga claramente se eso é unha excepción pero, ou non. Como a outra alternativa que hai agora mesmo en Galiza é Sogama, non imos cambiar de mal para peor, que mínimo que saber cales son as dúas opcións que hai. Entón pódese pedir que ao Miteco que faga unha valoración dos dous modelos, e según o que se diga. Creo que eso excede un poquinho da competencia deste pleno. Nós estamos pedindo aquí unha cousa para a mancomunidade, unha maquinaria e un informe que nos diga se este modelo cumple ou non cumple, se cabe, entra dentro desas excepcións ou non entra. Digo, sería unha disquisición bastante longa ahora mismo poñernos a ver se esas excepcións as que establece a normativa, se non entra ou non entra, quero dicir, eu creo que aí terá que valorarlo, pois que ten que valorarlo, que é o Ministerio. Entendo que con eso non é unha emenda tan longa instar ao Ministerio de Transición Ecolóxica a facer o estudo do sistema de recollido tanto da Mancomunidade de Serra do Barbanza como de Sogama. Eu penso que eso xa non alonga tanto a emenda. Un pouco emenda. da competencia que nós temos, que teremos que facer do que nos afecta en este momento. Polo noso lado entendemos a súa emenda, atendemos tamén a emenda do señor Quintela. Pero é unha emenda que presentaba vostede? Entón nós atendemos as dúas. Emendar a súa proposta para engadir un punto segundo que ademais... Punto terceiro? Non, o punto terceiro non cabe mismamente no segundo. Instar ao Miteco para que imitan un informe sobre a viabilidade do sistema de Serbia e do sistema de Sogama de cara ao cumprimento da lei de residuos. Eu penso que non excede, porque se hai que salir de Serbia, habrá que ir a un sitio. Pola nosa parte parece que era máis completa incluso. Que non estamos en Sogama. Pero bueno, nos podemos pedir. É a alternativa que hai. Por pedilo. E non estamos, pero se hai que deixar Serbia, onde imos? Teremos que saber como é o sitio ao que estamos abocados a ir en caso de que non quede máis remedio que deixar Serbia. Teremos que saber cal é a outra posible que nos digan que non é competencia, pero nós pedímoslo. Por pedir que non quede. Claro. Bueno, pois non sei, se ustedes aceptan que son os que propoñen a emenda. Por nós perfecto. A moción. Por nós perfecto. Es clara a redacción, señor secretario. Mira, instar o Ministerio de Transición Ecolóxica a elaborar un informe como era que sobre a viabilidade do sistema de recollida do sistema utilizado do sistema de recollida levado a cabo pola Mancomunidade de Serra do Barbanza e de Sogama.
bueno, teño por aquí escrito, pero xa o despistei. Atendendo a normativa que vai entrar en vigor. Claro. Simplemente a engadir é de Sogama. Claro. Pero, por favor, dicir o texto unha persona sola terminado. Vale. A ver, instar ao Ministerio de Transición Ecolóxica a elaborar un informe sobre a viabilidade do sistema de recollida da Mancomunidade Serra do Barbanza e de Sogama, en base á normativa europea. Punto. Está? Moi ben, pasamos entonces a votar a moción. Votos a favor? Pois queda aprobada a moción por unanimidade. Agora temos o apartado de ruegos e preguntas. Señora González. Non hai de outro día nada. Como? Para contestar. Non hai ninguna Non que ver. contestei outro día todas as preguntas, creo. Bueno, nós pedimos no último pleno que se arranchara unha pedra que hai na Callancha. Callancha e aínda está sin arranchar. Vamos a ter unha desgracia. Queremos saber como vai o pago dos atrasos dos traballadores, tanto dos trienios como do resto dos traballadores. Bueno, creo que son casi dos trienios. Como vai eso? Bueno, xa lle informei que os que se van, os atrasos, os que se van calculando, pois se van abonando, vale? Esperamos ter unha mesa de personal este mes e, bueno, acabar de acordar con os traballadores o que falta, o que queda pendente. E vai por orden de antigüedade ou vai por orden de cuantía da débeda? No, en principio, as actualizacións de salario estánse pagando desde onde xaneiro, vale? E os trienios vanse a medida que se van recoñecendo. Vale. Queríamos, ese é un rogo, queríamos rogar que si se pode, que se empece a podar polo Paseo Bombé, polo Ruedo do Cabo, porque os árboles que están ali son todos plátanos. Na carretera, diante da miña casa. O Castillo. Sí, e ahora mismo están caendo as follas e hai tal cantidad de follas que están atascados todos os sumidoiros. Como empeza a chover, imos ter un problema. Xa empezamos coa poda, vale? Están podando en Esteiro, ahora mismo. Está a podar, bueno, a ver se acaban a parte da que vais ao pescadoiro, que están ahora mismo aí, e van a ir continuando coa labor de poda. Bueno, van a ir... Somos os últimos, eu digo, porque... Os últimos non. El ouro, bueno, eu digo porque ahora mismo estes días... Hai moita folla, verdad? Que fai vento, hai muitísima folla. Entonces, se empeza a chover, alimos a nadar. Bueno, e pode seguir Sandra facendo preguntas? Sí. Deixan unha pregunta. No Paseo de Louro, vindo de San Francisco cara a Muros, onde empeza o entablillado de madeira, xusto desde onde empeza hasta enfrente de Enxebre, máis ou menos, móvense un montón as tablas do suelo, puxose como unha barandilla porque caiu a que estaba, creo que se apuntalou algo por debaixo porque está cedendo o suelo cara a praia. A verdade é que non é nada fiable pasar por encima, non pasas nada tranquilo. Falamos con Costas, vale? Que ese paseo de Costas. Como? Ese paseo de Costas do Estado. O paseo marítimo é de Costas do Estado. Falamos xa con eles e pedimoslle unha valoración porque o problema xa é estructural, non é unha cuestión de mantemento. O que nos dixeron de Costas é que iban a mandar a un enxeñeiro, que creo que xa veu, para que o vise. Nos desbrozamos todo por debaixo para que se vexa ben cal é a situación do paseo e bueno, quedaron de facer un informe e falar, bueno, de como se vai afrontar a reparación do paseo, porque vai a ser unha reparación importante. Outra cousa máis, non sei se se fixo algunha revisión na base dos GES, porque necesitan material. Unha das cousas que pedimos cando aprobamos os presupuestos foi que se revisara a base, porque necesitaban algún cambio, algún mantenimiento en certas cousas, e máis que se lle dotara de material que necesita. Non sei se se fixo. Sí, fixemos ali algunha
algunha obra de mellora, comprouse material novo e ahora mismo creo que está en breve recibirán os novos equipamentos que xa están adquiridos. Eu quero facer o último rogo, que en Abelleira, na salida da Abelleira, fai tempo que hubo un problema ali onde están aqueles árboles xusto antes de entrar en Tal, despois das últimas casas da Abelleira, salindo hacia Tal, ali hubo un problema cando hubo unha riada grande que a carretera limpou caeron pedras e a carretera está no aire. Na curva. Sí, pero eso foron de costas a velo e me din que en principio non ven ningún problema. Que non hai ningún problema. E que a xente que vai... É na curva xusto, non? Sí, que vai pola playa. Sí, non, xa yo comentamos. Veo desde abaixo e hai un hueco grande debaixo. Xa yo comentamos tamén a Costas cando estuveron facendo algunha corta de algún árbol que cortaron ali. Sí. Pedimoslle que nos fixeran unha valoración da estabilidade desta luz porque nos parecía, e en principio dixeron que eles non veían ningún problema. Tamén creo que yo pedimos creo recordar agora que aparte tamén yo pedimos a carreteras e en principio fixeron unha actuación ali en Esteiro final, en Oía, que había tamén un problema de estabilidade da luz, pero bueno, aí en principio o que nos din é que non ven maior problema. A pinta non é moi boa, pero se eles din que non caerá. E ben, algunha cuestión máis? Non, nada máis. Señora Lago? Vale, primeiro facemos unha pregunta para que lla traslade a quen competa. Que está a ocorrer coas plazas de médico do Centro de Saúde de Muros, especialmente unha delas dende que se xubilou, bueno, non sei se se xubilou, se cal foi o motivo da ausencia dun dos médicos que levaba moitos anos. Esa plaza cambia de persoal cada 2x3, impidindo que poidan levar un seguimento correcto dos pacientes e a estas alturas están sen médico. Entón, que está a ocorrer coas plazas? Pois trasladaremos a pregunta porque, como vostede entenderá, claro, por iso mismo lle digo que nós teñamos competencia. Que é unha pregunta que lle facemos para que lle traslada a quen competa. Rogámoslle que, bueno, hai moitos camiños que rozar e que limpar, pero especialmente o que vai dende a Lavandeira ata o Colexio de Louro, polo que pasan todos os días varios nenos, está que mete medo da cantidade de erva que ten. Rogámoslle que pasen a limpalo con premura. Fixéronnos chegar uns veciños do Campo do Rollo unha petición que lle fixeron ao Concello, dado que, bueno, a canella que conduce cara ao Campo do Rollo ten bastantes dificultades para a xente que transita por aí. Piden que se poña unha baranda ou algún mecanismo de suxección para a xente para non caer. Entendemos que é unha zona na que probablemente se meta patrimonio, pero que se estudie algunha forma de dar algún punto de apoio para evitar estas caídas. A Casa da Sociedade de Esteiro mete auga por varios puntos. Pedimoslle que o revisen e que arreglen o que faga falta. Cheganos tamén outra petición de varios particulares que no seu momento, cando se elaborou o pexón... Varios particulares, no seu momento, cando se elaborou o pexón, era algo necesario, oxalá fose perfecto, non puido ser perfecto, pero bueno, nada é perfecto, hai veces que hai que corrixir erros. Temos constancia de que se lle pideu ao Concello que colaborase na corrección de algún dos erros puntuais que ten o pexón. Nos facemos o mesmo rogo, que colaboren con estos na corrección destes erros puntuais que se deron a hora de elaboralo. Moi ben. Hai unha cuestión máis? Non. Moi ben, gracias. Pois creo que as preguntas que contestei, os rogos, pois atenderémolos como sempre na medida en que podamos. Señor Alfonso. Sí.
Bueno, mire, eu quería saber, bueno, me pode contestar no próximo pleno porque agora é imposible porque este dato supoño que non o terá a man, pero bueno. Cal é o período medio de paga a proveedores do terceiro trimestre deste ano 2021? E quería saber tamén se se suscribiu o préstamo bancario que figuraba no orzamento, un préstamo de algo máis de 270.000 euros. De momento non. Por agora non, vale. Quería saber tamén a canto ascenden os ingresos no que vai de ano no servizo da piscina municipal, polo servicio que presta a piscina municipal. Bueno, tampouco non sei de memoria ese dato. E tamén falando do orzamento, no orzamento para este 2021 recóllese unha previsión de ingresos na partida 420.80 de algo máis de 400.000 euros procedentes de transferencias correntes da Administración Xeral do Estado. E entón, quería preguntar que cantidade vai ingresada polo de agora nesa partida. Queres saber o dato a día de hoxe? Sí. Si vai haber este ano ascendendo o Nadal, que había os últimos anos. En principio vamos a tratar de utilizar algunha outra fórmula. Vale. Outra fórmula, o sea que non. Outra cousa no seu sitio, vale. Cabalgata de Reis... Outra cousa no seu sitio, outra maneira de afrontar a decoración navideña. Vale. Cabalgata de Reis este próximo ano, sabe se vai haber? A nosa intención e a da asociación que organiza, que sí. Sí. Veremos como van evolucionando as cousas que non teñen moi boa pinta de momento. Vale. No decreto 1104/2021 fai unha rectificación de xeración de créditos e quería saber cal é o motivo. Bueno, esas cuestións teño que estudialas porque de memoria non ya sei dicir. Vale. Había creada unha mesa de coordinación interinstitucional contra a violencia de xénero. Quería saber se segue funcionando e se se está reunindo. Bueno, como vostede sabe moi ben, ou debería saber, pois durante toda a pandemia non se fixeron ningún tipo destas reunións. Nos tuvemos, creo que recordar que celebramos unha, e despois veu a pandemia, se interrumpiron estas cuestións e se retomarán se as cousas evolucionan con certa normalidade, porque xa lle digo que en principio parece que estamos xa inmersos en unha nova vaga ou nova onda da pandemia e esperemos que aquí, de momento, pois non temos moitos casos, creo que pero sí que nos concellos veciños empeza a incrementarse de forma importante o número de afectados. Ahora, basicamente, bueno, pois creo que afectan moitos casos pois a rapaces pequenos de primaria, sobre todo, porque son os que están sin vacunar. Parece ser que hoxe ou onte, creo que a Unión Europea aprobou a aplicación da vacuna Pfizer para nenos entre 5 e 11 anos, cunha dosis, bueno, distinta. A ver como van indo as indicacións ao respecto, pero bueno, esperemos que a cousa non se poña como estuvo porque foi bastante complicado todo. Bueno, xa falamos hoxe da mancomunidade do lixo aquí e depois do que falamos, pois me imagino que non, pero por se acaso se hai algunha novidade sobre a renovación ou un novo contrato da empresa que faga a xestión do lixo, porque remata no 2023, que está aí xa. Bueno, pois de momento que eu sepa, en este momento a presidencia da mancomunidade ten a carnota e que eu sepa non se iniciou ningún trámite en ese sentido. E por último, hai familias do Concello de Muros e do Concello de Outes que están solicitando e se puseron en contacto cos concellos, ou iso me trasladan a mí, por un problema que hai co transporte público para que lles coincida cos seus fillos e fillas para poder ir a clases a Noia. Hai algún avance, algunha novidade sobre eso? Algunha solución? Bueno, a nos deronnos traslada desa problemática, pois creo que fai uns días, creo que 10 días ou así. Nos puxemos en contacto ca Dirección Xeral de Mobilidade
para que, expoñéndolle a problemática que teñen esas persoas que son usuarias de transporte para asistir a clases de formación profesional en NOEA, e o transporte regular non lles coincide o horario ben co que é o horario lectivo, teñen un tempo de espera importante entre tanto a entrada como a saída, están utilizando un transporte discrecional para o cual non lle sirve a tarxeta nova, a que promove a Xunta para o transporte gratuito, e trasladamos esa problemática á Dirección Xeral de Mobilidade para que estudien se pode facer algo respecto á modificación ben dos horarios ou ben da posibilidade de que podan utilizar a tarxeta en ese outro tipo de transporte. Creo que falamos, non sei, hai 2 ou 3 días con eles e, bueno, están interesados no tema e teñen intención de buscar algunha vía de solución e están traballando para eso. É o que lle podo comentar. Moi ben, vale, pois nada máis, gracias. Moi ben, pois entonces damos por rematado o pleno de hoxe. Eu quería... Ai, perdón, pensei que... Eu quería facer un rogo. Sí, ao igual que na porta da voceira do Grupo Socialista, na porta do colexio en Valdexería, todos os plátanos que hai ali, aquelo é un manto terrible, e cando chove, ali sí que hai un verdadeiro peligro co tráfico do transporte escolar, os pais aparcando, instituto, colexio, e sí que é urxente porque hai que previr antes de que aconteza algo. E logo quería preguntar se nos podía adiantar algo máis sobre a fórmula para a decoración navideña, se vai a ser a través de concursos e... Pois de momento non lle podo adiantar porque ainda estamos dándolle forma, vale? E non sei se vamos a colaborar cos establecementos directamente, se vamos a facer outra cousa. Vale. Estamos valorando distintas posibilidades. As follas dos árboles efectivamente caen. Ali é un problema, é o tempo de... que ese tipo de árbol son moi grandes. Teñen moita folla. Sí. E hai moitas. Trataremos de chegar a todos os lados, pero bueno, eu digo ali é un os problema, recursos que temos son os que son. Porque xa sabedes que ademais cando coincide a crecida do río, o que chove moito, que se atasca todo, inúndase o cole e ali montas un... E, bueno, trataremos de chegar cos recursos que temos pois as cousas máis urxentes. Vale? Para o mes non hai pleno, non? En principio non. Creo que temos todo, a conta está aprobada, en principio non temos nada urxente. Se houber algo urxente, pois, bueno, xa vos me poñería en contacto con vos para buscar unha data, pero en principio creo que non hasta xaneiro. Maruxa, estrenaste, xa vas de vacacións. Bueno, se non nos vemos antes, pois a todos desexarvos unhas boas festas e un ano cheo de saúde, que é o que nos toca. Que veña ben. Gracias e boas noites. Que veña ben.